de peregrinos que viñan de Inglaterra. Viches ahí atrás, que según viñamos que había un bar, un astillero. Esto antiguamente era un porto bastante importante da zona, o Porto de Cereixo. Ahora mismo está ese astillero ahí, pouco máis, unhos barcos cando hai marea chea para arreglar aí, pero non se usa para mercadorías ni nada de eso. Pero antiguamente si se usaba, e os, bueno, pues os viaxantes que viñan de Inglaterra por aí, pues baixaban aquí. Então a primeira parada que tían era aquí na iglesia de Santiago de Cereixo. E despois, pues, collían ruta cara a Santiago. Entón, vamos un mundiño ali ao lado, explico vos unha cousinha curiosa que ten a iglesia. Carballo centenario. Mira un obreiro real. Sí. Hasta sí. Res. Se tuven aquí ben veces, Antes de restaurar as torres, xa estaban moi destinadas. Torres do Cereixo, século XVI. Cun manolio no seu interior, tamén do século XVI. O que lle teño ver a rabia, vai dicir, ahora toma. Mira, de aquí a da iglesia, o máis orientable, e a imaxe nesta que temos aquí na encima da porta traveseira, que é única en España. Polo que teño entendido, en Europa creo que había dúas máis, pero bueno, aí non falas no teu caso. A imaxe que se ve aquí é unha imaxe que representa o traslado do corpo do apóstol Santiago ao que iba a ser a súa tumba, que, bueno, que despois se convertiu no que é a catedral. O que se ve aquí, este é a barca, unha barca de pedra, polo río. Este é o corpo de Santiago, e eses que están por aí son sete discípulos dele. É original ese? Sí, sí, este é original. Ah, parece que está restaurado. No, é original. Ah. Probablemente este limpiaran. Pero é original. Bueno, como vos digo, é a única representación deste tipo que hai en toda España. É o máis significativo da iglesia. Despois se ve por arriba, que, bueno, sobre todo, o que chama a atención sobre todo é que teñen figuras paganas nunha iglesia. Bueno, parece ser que é bastante común, pero chama a atención sempre. Son figuras paganas, incluso algunhas de xente desnuda, por exemplo este que está aquí, que con un pouquinho de imaginación podes ver que está desnudo. Bueno, a mí chamou a atención cando me dixeron, porque na iglesia non esperas verte este tipo de figura. Pero polo que me dixeron tamén é bastante frecuente. Podes decirlo, que esta xente ten moita imaginación, eh? Que podes decirlo, porque esta xente ten moita imaginación. Bueno, ahora imos ir por este paseo que fixeron aquí fai pouco. E aí imos ver o muiño de mareas. Está aí abaixo. E tamén vos comento xa, hai un edificio, unha casa de pedra, chama Vila Purificación, que é do século XVIII, esa casa. Aquí todo en torno é bastante, bastante antigo. Bueno, hai casas modernas, pero outras que son de pedra son bastante antiguas. É do século XVIII, os propietarios eran os que se encargaban de cobrar os foros aos veciños daqui para o señor feudal. O que ten de significativo esa casa é que ten o terceiro hórreo máis grande de Galicia. Sabedes que o máis grande de todos, por o que teño entendido, é o de Carnota. Vale, pois este é o terceiro. O segundo non sei cal é, que me perdo. Lira. Pois este é o terceiro, ten 19 pares de pés. Vale, nada, ahora baixamos por aquí, imos polo paseo, e vámonos a ver o muiño de mareas. Eso é do Sangrario. O que? O porco que hai ali que a cruz en riba. Non sei, non faz preguntas difíciles, porque xa te dixen que non hai historia. Xa panota, panota. A ver, quen é de historia, non? Muiño traballa coa forza das mareas. Cando suba a marea, os rodicios funciona, e cando baixa tamén. O muiño está
ten dúas plantas, na planta de arriba é vivienda, xa era vivienda antiguamente cando o muiñeiro vivía aí, e na planta de abaixo pois, é onde teñen os muiños. Usábase tamén de puente, antiguamente, é dicir, era vivienda, pero a xente servíase para pasar dun lado ao outro. Pertencío ao coreógrafo Rei de Viana, e despois vendío a unha xente de aquí de cerca, ahora mesmo non sei como está o tema, o que si sei é que aí adiante teñen un portal que está cerrado a Galicanto, e non debería porque ten que ter paso, non sei, ahora imos mirar se podemos sair por aí ou se temos que dar volta. Un dos principales inconvenientes que ten é que no inverno pois pode se inundar un par de veces polo menos. Pero se teñen muebles dentro. ¿No? Sí, Agora non moen aí nada. Non, creo que non, eh. Sei que se usa de si, sí, está como casa. Está como casa, pero bueno, tampouco viven nela. No, porque se ve. Pero chega algo tan arriba para meterse para dentro da casa. Sí. Que pasada, sí, porque date conta que está río. É o río que río axudo. O río de Conta, que debe ser caro. O río que, xa vos dicen que é un dos máis grandes. Pero a mí o que máis me impresionou foi o Palomar. Porque ahora mismo está convertido en bodega. Ah. Os ocos donde anidaban as palomas, que ten desde arriba hasta baixo todo cheo e todo de redor, e todo botellas de viño. E non é das baratas tampouco. A mí foi o que me impresionou da... E está aberto. O que? O viño! El abriu non lo para que o viramos, pero a verdade que non me fixei se tiña... Non invitou. Non me fixei se tiña chave ou non. Si un paso tiene que abrirlo. Ah, sorprendeu-me un pouco porque eu esperaba ver un tipo, sabes. Sí, son muy nosos. Eira da Malla. Eira da Malla. Como se respira, chicos? Como se ir hasta aí, hasta o cuido de Samadelle, pero aí hai unha charca bastante grande, tampouco o que hai que explicar, podemos explicar desde aquí, e non nos arriesgamos a caer nela. Estamos nun lugar que se chama Samadelle, vale? Ahora Samadelle, pois, isto, un camiño, unhas fincas e tal, pero antiguamente isto era un pueblo. Falo do século XVII, Había casas. Había casinhas. Sí, aí hai unha. Aí tes unha. E pasamos por outra, fai un cachiño.
había máis, pero conserva os restos desta, a máis dunha caía un pouquinho máis allá. Bueno, isto pertence ao Concello de Vimianzo, parroquia de Carantoña, que hoxe a ruta que xámola por Concello de Camariñas, Ponto do Porto, concretamente, parroquia de Ponto do Porto. Concello de Vimianzo pisamos as parroquias de Cereixo, que era no inicio, e despois todo Carantoña, a beira do río. Cando deixamos Camariñas, entramos na parroquia de Carantoña. Ahora mesmo estamos igual na parroquia de Carantoña, Concello de Vimianzo. Encontrado do que moita xente pensa, pois Vimianzo ten salido ao mar. Este tramo que vedes aquí é Concello de Vimianzo. Por este lado, e polo outro lado, en Cereixo, o porto de Cereixo, tamén ten salido ao mar e tamén pertence ao Concello de Vimianzo. Aunque aquilo non é mar, que é ría. Bueno, aí adiante hai uns bolos, a carretera asfaltada chega hasta aí, para aí porque acaba o Concello de Camariñas, co cual cortan asfalto e empezamos en Vimianzo. Eso moitas veces tamén nos sirve para conocer os límites dos concellos. Neste caso, acaba o asfalto, empeza tramos sin asfaltar, en outros casos, no que hai asfalto por moitos sitios, a veces notase que a carretera se estreita ao pasar dun concello a outro. Por exemplo, en Lase e Vimianzo, pola zona onde paso todos os días, está toda asfaltada, pero no concello de Lase a carretera un poquinho máis estreita, no concello de Vimianzo un poquinho máis ancha. Bueno, pois aí, aquí vamos a pasar rapidamente por tres concellos. Bueno, non pasamos porque a Camariñas non vamos a ir, que está aí. Está delimitado como... Mira que estás mueve yo aquí, perdona. No, aquí donde abrazo. Sí, sí, de ahí debaixo. Ahí. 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 Cuidado. Ten cuidado que te pode picar. Estes... Estes non pican. No, morde. Sí, que vai cabreado. Sí. perdona. Os límites municipales, parroquiales, estatales, moitas veces están definidos por límites naturales. Aquí concretamente está definido por límites naturales, que son dous regos. Por onde baixamos do lado dun rego que pouquinho a pouco iba virando hacia a esquerda, nos seguíamos polo camiño e el viña hacia a esquerda. Ese rego pasa por aí. Bueno, pois ese delimita o que é o Concello de Vimianzo ou o Concello de Lase. Eso que vedes aí, parte é de Vimianzo, outra parte é de Lase. Neste caso, no caso daqui pasa igual. Había un rego, agora probablemente teña agua, pero normalmente está seco. E tamén delimita o que é o Concello de Camariñas do Concello de Vimianzo. Entón, aí é Camariñas, agora estamos en Vimianzo, dentro un pouquinho imos ir por aí, que hai un sendeiro de pescadores que espero que este aberto. Eso é o coido da señora, chamase, parte pertenece ao Concello de Vimianzo, outra parte pertenece ao Concello de Lase. Vale. Por aquí, por esas rocas de aí, ahora mesmo non localizo ninguna, pero se nos fixáramos, veríades pinturas circulares, amarillas, outras son blancas. Esas están pintadas polo alemán de Cabelle. Supoño que oías falar dele. Bueno, pues, non só pintaba ali no puerto en Cabelle, senón que el viñase por aquí, collía os botes de pintura e empezaba a pintar. Por aí, teños visto círculos de colores. Ahora mesmo non localizo ningún, pero sí que os hai por aí pintados. Sempre pintaba círculos, pero... Sí, pinturas facía círculos. Depois coas pedras facía figuras. Bueno, este camiño que vamos a recorrer agora era un camiño que el recorría moito. El sabedes que andaba con taparrabos nada máis, andaba descalzo. O que facía era botarse ao mar, cando o mar estaba máis ou menos calmo, nadaba, a veces viña hasta aquí nadando. Este recorrido que vamos a facer agora nós, el facía moitas veces. Aquí, antes pasábase, pero agora está cerrado de maleza, non se pasa, non vamos a ir, pero bueno. Nestas ruínas que hai aquí, que vese isto de aquí, é un poquinho máis alá e outro máis, vivío no século XVII, un dos máis famosos xoieiros prateiros de Galicia, chamábase Gregorio de Lema. Dedicábase sobre todo a facer lámparas de plata e rosarios. Facía máis cousas, pero bueno, eso, desas dúas cousas concretamente sigue habendo nas iglesias de aquí da zona, sigue habendo
síguense conservando. Él non era de aquí, de Miazar, él era de Traba, tiña unha casa en Traba, pero emancipou seus pais e veuse vivir pa aquí, pa Sabadell. A casa na que él vivía está aí, as ruínas están aí. Consérvase a casa del e outra que está un poquinho máis adiante. Despois non sabemos de máis restos de casas. E nada máis, agora vamos a ir hacia Traba, quedanos máis ou menos, dependendo de se podemos pasar por aí ou temos que dar a volta por aquí, uns 40 minutos de camiño, e ali hai un merendeiro, no pobliño que se chama Mórdomo, e ali é onde podemos parar a comer. Tamén hai unha taberna, por si queredes tomar o café. Que ben, bárbaro. Vale, sí. Entón vamos a ir por aquí agora. Aquí agárrate aquí, que hay alguien, ¿no? No sé si yo sé, que está filmando. No. Claro, está vendo. ¿Dónde está? Allí. ¡Ay, sí! ¿Qué? Como nos llamábamos ya espíntijas. ¿No ves? ¿Velas? ¡Ay, sí! ¡Ay, qué bonito! Pobre chico. Por ahí no se pasa, ¿sabes? No. Pero por aquí está. Se entraron ellos. Aquí está limpio. Se entraron ellos. ¿Qué pasa, eh? Esas...